Esta semana en Parroquias de Galicia no nos moveremos da zona coruñesa, xa que visitaremos Oza dos Ríos e Oleiros, ambos situados a poucos quilómetros da cidade de Herculina. Visitaremos os principais lugares de interese turístico destes belos concellos. Coñeceremos os sitios máis recónditos e interesantes. Ademais, estaremos con don Guillermo e con Xoán Carlos, os sacerdotes encargados destas parroquias. Con eles visitaremos as súas igrexas e coñeceremos de primeira man as historias persoais de varios fegreses que colaboran de xeito diario cos párrocos. Hoxe achegámonos ata Oza dos Ríos, un pequeno municipio coruñés que combina como poucos a tranquilidade do rural coa cercanía dunha gran cidade. Parece mentira, pero estamos a tan só 15 minutos da Coruña e aínda máis preto de Betanzos. De feito, moitos dos habitantes de Oza dos Ríos traballan nunha destas cidades, pero para vivir poucos cambiarían este típico pobo galego que podería perfectamente esconderse no curruncho máis recóndito da provincia de Ourense. Pois ben, este é o lugar ao que veu parar Xoán Carlos Martínez, natural de Noia, para exercer a súa labor pastoral. Hola, bons días. Son Xoán Carlos Martínez, de natural de Noia, sacerdote ora aquí en 6 parroquias da zona de Oza dos Ríos. Antes estuve en 4 anos como coadjutor en Santa María del Puerto, Marín, Pontevedra, e vouvos un pouco presentar as parroquias que o arzobispo me encomendou aquí nesta zona de Oza. Nada menos que 6 parroquias: Santo Tomás de Salto, San Esteban de Parada, Santiago de Reboredo, San Martín de Bandoxa, Santa María de Rodeiro e San Pedro de Oza. Ademais, tamén imparte misa na capela da Nosa Señora de Belén, que non está considerada como unha parroquia independente, pero que actúa como tal a todos os efectos. Calquera pensaría que 7 parroquias bastan para encher a axenda de calquera sacerdote, pero Xoán Carlos non pode permitir que isto suceda, pois tamén exerce como capelán na cárcere de Teixeiro. Unha tarefa bastante pouco habitual, pero que Xoán Carlos recoñece como inmensamente gratificante. A primeira vez que un entra en prisión, no, que se abren as portas, non se cerra de atrás, non se abre diante hasta que cerra de atrás, tá? O sea, o primer impacto é duro. O bo que ten é que unha vez que conoces esa realidad, pois todos os prexuicios que tes, o sea, caínche abaixo. Para nada ten que ver. Pero bueno, estámonos a desviar do tema principal. Os estamos aquí para falar das parroquias de Oza dos Ríos, se cadra máis convencionais que a cárcere de Teixeiro, pero non por elo menos interesantes. E para coñecer estas parroquias, que mellor forma que acompañar a Xoán Carlos na súa ruta de cada semana. Os sábados e os domingos, pois claro, a veces é un turco coche. Hai que ir a unha misa, acabar, coñer o coche, ir para outra, acabar, coñer o coche, ir para outra. Se tuxe un cura, sobre todo no rural, ten que ser un bo conductor.
Nos pola nosa banda respondemos das habilidades de Xoán Carlos o volante, cando menos chegamos sans e salvos ao noso destino, a igrexa de San Martín de Bandoxa. Aquí na igrexa de San Martín de Bandoxa, onde fai un ano pois fixemos unha reforma na que chovía dentro da igrexa, entonces botamos o tellado novo, arreglamos un pouco as campanas, arreglamos a sacristía, fixemos por aquí un pasiguiño de pedra, todo eso, pois bueno, coa colaboración tamén dos veciños. Iso pois é gratificante, pois como a parroquia se una, e se volque pois nun proxecto, non? Como é arreglar pois o templo no que cada domingo pois temos a Eucaristía, no templo pois onde moitos deles se bautizaron, se casaron, fixeron a primeira comunión, que por desgracia pois seguramente será onde os despidan os seus familiares. A igrexa de San Martín de Bandoxa trátase dunha pequena construción de estilo románico situada nunha das parroquias máis alonxadas do núcleo urbano, nun lugar onde se domina o fermoso panorama da zona. E aproveitando que Xoán Carlos se nos está poñendo filosófico, preguntámoslle máis cousas sobre el mesmo. Así descubrimos que sempre estivo vinculado coa igrexa. Eso xa, desde pequeniño, eu colaboraba na parroquia onde eu sou natal, na Noia, Santa Cristina de Barro. Un pouco, pois, un seminarista que había ali, que nos daba catequeses. Nunha Semana Santa un pouco naceu a miña vocación de axudar na parroquia nunha Semana Santa. A raíz de eso decidín de meterme no seminario menor, onde estudiei BUP e COU. Logo pasei ao seminario maior e despois xa, bueno, é todo un proceso onde moitas veces un ten máis dudas, outras ten menos dudas, pero un pouco pois eso, o contacto ca sempre ca catequese, ca xente xoven, cos nenos, pois sempre me gustou e me levou un pouco a decidirme a ser sacerdote. Despois o camiño cara ao sacerdocio foise formando pouco a pouco ante él, e dende logo non se arrepinte, Xoán Carlos síntese gratificado polo seu día a día como sacerdote, por iso anima os mozos con vocación a escoller o mesmo camiño. A veces, pois o reto é grande, e quizás a sociedade pois ofrece atractivos a xente xoven que, claro, van por outros camiños, pero vamos, que non é, non creo que sea iso o que encha unha persona, non? Entonces, que buscase un pouco encontrarlle ese sentido á vida, é o que realmente vale a pena. Eu animaríaos aquí, sí, porque vale a pena entregar a vida por Cristo. Xoán Carlos recoñécese fascinado pola vocación de servizo aos demais, por iso procura estar sempre dispoñible para os seus fregueses. E polo visto non o debe facer mal, os que nos atopamos estaban bastante satisfeitos. Sí, xa pasaron varios, pero como o que temos, ningún. Porque é un home que se preocupa de todo. Alterna co pequeno, co mediano, co velho, con todos. Despois ten as parroquias todas pois no bolsillo. Que el fala con todo o mundo, no bar, donde sea, que el fala con todo o mundo, en todos os sitios, está sempre que o chaman para algunha cousa, para un enfermo ou lo que sea. Moi ben, moi ben. Aproveitamos o rato morto de antes da misa para charlar con uns e con outros, descubrindo pouco a pouco os detalles, as historias que ten unido o noso párroco cos seus devotos fregueses. Descubrimos, por exemplo, que Xoán Carlos uniu a todas as parroquias para celebrar conxuntamente a Semana Santa, instalando unha carpa diante do concello. A Semana Santa, antes, pois había en cada parroquia un acto de Semana Santa, e agora, pois,
poñen unha carpa e xunto ao ayuntamiento e nos reúne a 6 parroquias. E celebran unha Semana Santa preciosa que todos cooperamos. Ademais, tamén descubrimos unha sorprendente afición do noso cura. Ao parecer, Xoán Carlos forma parte dunha orquesta amateur na que os veciños do pobo levan o seu playback ás parroquias que non poden permitirse unha orquesta durante as festas. Orixinalmente foi unha idea para o carnaval, pero gustaron e decidiron quedarse. Principalmente para ese día, para o día de carnavales. Pero pois a xente veu, non? Empezou a chamar. Ai, aquí temos poucos cartos, que non podemos facer unha festa. E así surgeu todo. Gustávame, non sei por qué, porque nós músicos non éramos, pero, en fin. De primeiras, pode extrañar ver a un sacerdote cunha guitarra eléctrica, pero se o pensamos ben, case resulta apropiado, pois como nos recorda Xoán Carlos, un sacerdote debe estar nos momentos malos, pero tamén nos momentos de alegría e celebración. Unha cousa non é incompatible ca outra, non? É máis, un cura ten que ser jovial, que ten que gustar tamén a festa. Home, a xente hai que estar nos momentos malos, sobre todo, pero tamén os momentos de festa, os momentos de estar ca xente, pois son momentos que unen. E tras esta reflexión, deixamos a Xoán Carlos coa súa Eucaristía. Hoxe é un día especial, celebran o día do patrón de San Esteban de Parada, e nos pola nosa banda xa o entretivemos bastante. Pois isto foi un pouco as parroquias, o traballo que intentamos facer aquí na zona do Oza dos Ríos. Os que vexades isto, pois sabedes que estades invitados e que seredes sempre ben acollidos nesta zona de Oza. A 10 quilómetros da cidade da Coruña, pódese atopar o municipio de Oleiros, situado na península que separa as rías da cidade Herculina e Betanzos. Oleiros é un municipio de gran atractivo turístico que se converteu nos últimos anos nunha gran área residencial grazas ás magníficas condicións de comunicación que existen coa capital. Este concello consta de 9 parroquias: Lians, Deso, Dorneda, Iñás, Maianca, Oleiros, Perillo, San Pedro de Noses Serantes. Toda a costa oleirense ofrece numerosas e preciosas praias e calas de fina e dourada area, dotadas de servizos e paseos marítimos que fan gozar a todos os visitantes. Ao longo de todo o municipio, pódense contemplar fermosos e tranquilos miradoiros e parques, ideais para o descanso e a evasión. Miradoiros que en moitos casos invitan incluso a perderse e a relaxarse, sentindo o vento e o sal na cara. O Castelo de Santa Cruz é un dos elementos máis coñecidos da zona. De visita obrigada, este monumento pódese considerar o símbolo do concello. As praias son un dos referentes fortes deste concello. Bastiagueiro e Santa Cruz son dous claros exemplos. A primeira conta cun gran areal rodeado de zona verde, idónea para pasear e practicar deporte. A praia de Santa Cruz mestura mar, area e historia. Dende ela pódense gozar dunhas vistas privilexiadas e inmellorables do castelo. No centro do pobo de Oleiros atopamos a igrexa de Santa María de Oleiros, un moderno templo que conta cunha gran estructura
e que foi inaugurado o día 11 de agosto de 1968 grazas ao bo facer, a xenerosidade e os esforzos do párroco don Guillermo Taboada Vázquez. Para a súa construcción, elixiuse unha plantilla modular de hexágonos moi singularizada que conta ademais con modernas concepcións arquitectónicas evocando a un panal de abellas que representa a intensa laboriosidade e o espírito conservador do pobo galego. Sobre esta trazouse a planta do templo que conta con forma de barca cos seus remos bogando ata a estrela polar. Os bancos que están integrados dentro do templo son os remos que moven esta barca cara ao norte, cara á eternidade. Don Guillermo Taboada é o encargado impulsor desta obra e ademais o párroco de Oleiros dende fai case 50 anos. Buenas noches, soy Guillermo Taboada, soy el cura párroco de Santa María de Oleiros, aquí de la provincia de La Coruña. Llevo 40 años, 48 años ya en la parroquia desde que salí del seminario. Me mandaron aquí para ayudar a un sacerdote mayor, vine de coadjutor. Y luego ya el sacerdote mayor se murió y ya me encargué yo de la parroquia. Don Guillermo chegou á bella igrexa como coasuntor. Co paso dos anos e consciente da necesidade de crear un novo templo, este sacerdote ameno, cercano, entregado e que vive a vocación dunha maneira admirable, non dubidou en poñerse mans á obra. Agora, 48 anos despois, síntese feliz e orgulloso da labor que realizou. Cando Don Guillermo chegou a Oleiros, nunca imaxinou que este sería o seu primeiro e último destino. Neno de igrexa dende moi pequeno, creceu no seo dunha familia profundamente cristiá, algo que lle marcaría e axudaría a definir o seu camiño de cara ao futuro. Grazas ao ambiente que viviu no seu fogar e a que dous dos seus irmáns xa estudaban no seminario, este sacerdote entregado decidiu escoller ese mesmo camiño. Un día decidí, pues, como mis hermanos ya estaban, dije, pues yo también voy a ir al seminario. Y surgió así, no vino un angelito a decirme, tú vas a ser cura, no. El ambiente en que vivía en aquella entonces, con los compañeros que tenía, que eran gente muy buena, gente muy sana, muy agradable, participábamos mucho en la parroquia en aquella época. Entonces, pues decidí, dije, pues voy a ir al seminario. A entrada no seminario menor foi para él un dos momentos máis duros da súa vida. Dar el paso costó mucho porque dejar la familia es triste y doloroso, y más un niño que no había salido nunca del pueblo, marchar así para el seminario, pues era difícil. Además, eran épocas muy difíciles en el seminario. No teníamos medios, no había libros, no teníamos con qué estudiar. Era todo copiar, ni había bolígrafos, ni había telegráficas, y teníamos un libro que contenía todo lo que había. Da entrada no seminario menor, cando ainda era todo un chaval, garda centos de momentos bos, ainda que recoñece que foron tempos moi difíciles. Algúnha vez incluso pensou en sair correndo e volver a casa. Pero a oración, o profundo amor que sentía polo Señor e o gran apoio que encontrou no seminario por parte dos formadores foron sen dúbida o que lle fixo seguir alí e non abandonarse máis. Que lo pasé mal, lo pasé moi mal, andaba, lloraba polas esquinas porque me sentía moi solo, non tenía mis padres, non tenía mis hermanos, non tenía os amigos. E claro, era romper con algo e empezar unha vida nueva. A pesar dos momentos duros, das etapas de dúbidas e cambios, don Guillermo sempre tivo claro o seu camiño. A chamada de Deus é o que lle fixo e lle segue facendo tantos anos despois seguir adiante. Pues mira, la llamada que es una llamada de Dios. Te llamas, no es que te esté diciendo, "Oye, tú vas a ser cura, tú vas a ser cura." No. Tú
empiezas una vida, miras un futuro, y ese futuro es el que te está animando, llegar a la meta, el ser cura, el ir a una parroquia, el vivir con los enfermos, el estar con los ancianos, el estar con los niños. Todo eso es lo que te estimula y lo que te anima. No puedes mirar para atrás. Santa María de Oleiros foi o primeiro e último destino de Don Guillermo. A igrexa vella chegou un 8 de decembro, Día da Inmaculada de 1963. Cando chegou non tiña nada, a casa reitoral non estaba feita, a igrexa non tiña luz eléctrica e quedaban centos de cosas por facer. Pero xa se sabe que os comezos non sempre son sinxelos. Por iso, grazas á boa vontade dos veciños e ás ganas de traballar de Don Guillermo, xunto ao seu tesón e a loita persoal, logrou construir unha nova igrexa. Cando llegué, pues, me llevé unha gran desilusión, porque era unha igrexa pequeñita, unha igrexa triste, unha igrexa que non tenía, era a única que non había luz eléctrica, e eu que venía dun pueblo que tenía unha igrexa grande, con luz, entonces yo aquello me causó un trauma grande. Pero era lo que había, y aquí me habían mandado y tenía que seguir para adelante. Y comencé con los proyectos, con los planos, busqué a un arquitecto que me lo hiciera gratis, porque yo no tenía un duro. Y luego, para el arranque, llegó un momento que debía mucho dinero, mucho, muchos millones. Entonces al constructor le dije que parase. Dije, me pare, yo me hago cargo de lo que debo, eso sí, pero yo ya más no puedo. Entonces paramos la obra y claro, la obra no, había que seguir. Entonces había aquí una familia que se dedicaba a la construcción, que yo los trataba mucho, les conté el problema. Dijeron, bueno, pues mire, nosotros vamos a terminar la iglesia. Todo esfuerzo ten a súa recompensa. Por iso, 11 de agosto de 1968, quedaba rematada esta igrexa que pouco a pouco se convertiría nun referente para todos os veciños. Deste case medio século que Don Guillermo pasou como párroco de Oleiros, este sacerdote ameno, dicharachero, cercano, familiar e sinxelo, fai un balance do máis positivo. Consciente da súa labor, do seu papel e seguro da súa vocación, Don Guillermo non escatima en elosios a hora de falar do camiño que lixiu. É un home feliz, se lle nota a leguas. Na súa profunda e sinxela mirada, se aprecia a bondade e a sinceridade dun home feliz, tranquilo, cheo, consciente de que lixiu o camiño correcto e que ten ademais unha vocación e un amor a Deus exemplar. Pues mira, lo mejor de ser sacerdote es atender a la gente. Yo te podía contar casos que sabes de atender a un enfermo que se está muriendo y sales de allí con una felicidad grande. Este sacerdote ten tan clara a súa vocación que non sería capaz de verse en outra profesión. Yo pienso que no sirvo más que para ser cura, que no valgo para otra cosa. A veces lo pienso, yo podría ser médico, no. Lo único que puede ser es cura. Y sufres con los que sufren y te alegras con los que se alegran y pasas momentos difíciles en la vida, pero también los pasas muy agradables cuando consolas a una persona que se está muriendo y está... Yo atendía gente que me decía, mire, me leche de la muerte, mire, no, yo no, nunca como, me confesé una vez y me confesé una vez, cuando hice la primera comunión, nunca más. Y claro, eso para ti es una satisfacción que no puedes decírselo a nadie, no sabes qué satisfacción es. A fe para Don Guillermo, absolutamente todo, o epicentro, o eixe sobre o que será todo na súa vida. Algo que esperas, que tienes ahí depositado, que sabes que lo que haces va a tener un mérito ante Dios. Es eso, creer y esperar que en la otra vida te recompensen. Que los curas no andan llorando por las calles. Los curas no lloramos por las calles.
lloramos en nuestro despacho, lloramos en nuestra casa, en nuestra habitación, pero de alegría, porque sabes que todo lo que puedas hacer tendrá una compensación. E tal o bo facer deste párroco que os veciños están felices e encantados con él. Josefa, máis coñecida como Fina e Manuel, matrimonio da parroquia de Oleiros e vos amigos do párroco, levan case 50 anos casados e seguen tan tan enamorados como o primeiro día. Conocémonos na romería de Santa Ana, en Mera, fai moitos anos, porque levamos 45 casados. El marchouse a Alemania e desapareceu-me da vista. Logo eu empleei-me en Barros na Calle Real e apareceu de repente un día en Navidades a buscar a un armán que estaba traballando ali tamén e dixen, pero este conozco eu, quen é? Era feo como un demonio, porque larguirucho e delgadiño como un fiaño, cunhas gafas moi gordas, pero a min gustoume, máis que ningún de todos os que conocerás todo o momento. E así che foi a historia, daí pa diante foi unha historia epistolar. Ambos coñecen ben ao párroco, están encantados con él, saben que con don Guillermo poden contar sempre, que é un pai, un amigo, un apoio e unha bendición para a parroquia de Oleiros, tanto é así que non poden evitar emocionarse cando falan del. Moi boa persona, eu quero moitísimo, moito, de verdad. Perdona que me emociono. E penso que ela nos tamén, porque o demostrou máis dunha ocasión. Don Guillermo, entregado á parroquia e amante do Nadal, monta cada ano un gran Belén, un gran portal, unha lavadeira, centos de pastorcillos, os Reis Magos e varios pescadores son só algunhas das figuras que forman este gran nacemento que é admirado por veciños, fegreses e curiosos. Francisco e Antonio, membros do coro da parroquia dende 1995, están encantados coa súa participación na parroquia. Para actuar, o sea, las actuaciones organizamos aquí en este salón parroquial dos conciertos. Uno es el concierto aniversario del coro, que ahora el próximo será pues, el 17. Y después en el mes de septiembre celebramos el concierto de encontro de Santa María de Oleiros. Na parroquia de Santa María de Oleiros encontramos ademais un museo, obra de don Guillermo, que un día decidiu xuntar as cousas que tiña pola parroquia. Y dije, pues mira, lo primero que voy a hacer es, tengo unas cuantas cosas por ahí tiradas, pues voy a colocarlos y tener un sitio decente donde se pueda ver algo y que esté cuidado. Y formé primero esta parte de aquí, que era donde estaba todo reducido, que era, sobraba espacio. Pero poco a poco fui animándome, fui consiguiendo cosas, comprando, adquiriendo, regalando, buscando por todas las partes y fui como se fue consiguiendo el museo. Este museo parroquial é un lugar que alberga distintos ornamentos litúrxicos, libros de bautizos, de matrimonio, figuras de santos, cálices, figuras de sargadelos e varios elementos que pola súa especial relevancia e o uso dado ao longo dos anos merecen un lugar de descanso no que poidan ser contemplados por todos. Os locais parroquiais da catequese, un pequeno teatro e o despacho parroquial completan as instalacións desta igrexa. Pero as actividades de don Guillermo non rematan aquí. Este sacerdote xeneroso por natureza e preocupado polos demais construíu cando rematou as obras da igrexa unha gardería e unha residencia de ancians. Don Guillermo, preocupado sempre polos demais, decidiu construir este centro para que todas as persoas maiores que o necesitasen tivesen un lugar onde vivir e ser felices, e o obxectivo cumprido, porque a felicidade se reflexa nos rostros de cada unha das persoas que forman parte desta residencia, que no seu día impulsou da maneira máis xenerosa e desinteresada
o párroco de Oleiros. Don Guillermo é un home entregado, feliz, xeneroso, un pai, un amigo, unha persoa desas que ensinan a diario, coas que se aprende e, sobre todo, é un sacerdote exemplar, alguén capaz de vivir a vocación de maneira envidiable. Pues nada, agradeceros a María e a Javi este trabajo que están realizando para que sirva de publicidade e propaganda de las parroquias e para que sepan que los sacerdotes realmente no solamente trabajamos en lo físico y en lo espiritual, sino que también trabajamos en lo material, que procuramos no solamente el bien de las almas, sino que también buscamos el bien de los cuerpos.